A festa da souba foi todo un éxito no seu 25º aniversario en Rianxo. Arredor dun milleiro de persoas foron as que se achegaron ata esta vila para degustar o peixe típico. A festa da souba fixo de Rianxo un fervedoiro de xente. O evento gastronómico cuxa organización foi recollida este ano polo Concello foi todo un éxito. O evento, trasladado á zona portuaria, gañou esplendor. Os que se achegaron ata a festa puideron ver como se recolle a souba e como chega ao porto na típica embarcación xeiteira. Servíronse máis de un milleiro de racións, soubas fritidas acompañadas de pan de millo, pementos e cachelos, todo un mansar. O programa de actividades paralelo fixo de Rianxo unha festa completa. Concertos, hinchables, paseos en veleiro e catamarán e ata a Feira do Libro completaron as actividades para maiores e pequenos nesta 25ª edición da Festa da Souba. A máis disto, cabe destacar a ruta de tapas na que participaron preto de 30 locais hostaleiros, servindo a souba cociñada de variadas formas. Tras este éxito, o Concello agarda que o próximo ano o testigo da organización do evento sexa recollido novamente dende as asociacións. A festa foi retransmitida polo canal Cocina.